polo que respecta... Vas a entrar, Tiana? Bueno, entonces, a segunda lección de hoxe vai na dar Ana. Antes falábamos do porqué, e agora Ana vai nos falar do para qué. Xa chegamos á táboa periódica de Mendeleev e Ana vai a empezar a explicar estas prediccións, este elemento escandio do que falaba Xavier hai uns minutos, como Mendeleev deixou ocos na súa táboa porque sabía que tiñan que existir elementos químicos. Como foi capaz de predicir cales eran as propiedades que tiñan eses elementos. E como na actualidade nós na aula podemos xogar cos nosos alumnos enseñándoles a realizar esas prediccións, traballando con esas prediccións, facendo o mismo que el facía hai 150 anos. Ana é profesora de Química Inorgánica na Universidade de Santiago, forma parte tamén deste grupo Ciencia Nosa, que hoxe somos un pouco os dinamizadores desta reunión, e, bueno, pois que sea ela que fale. Bos días, escoitaseme? Vale, intentaremos logo ser máis breves para avanzar un pouquiño. Como comentaba Manolo, aquí o que imos tratar de reflexionar é sobre as prediccións que fixo Mendeleev hai uns 150 anos, pero que nos van a permitir hoxe en día seguir traballando con elas na aula, pero coa táboa periódica actual. Vale. Parece que non quere. Vamos a ver. Sí, non pasa nada, non te preocupes, o fago desde aquí, non hai problema. Non facemos desde aquí, non pasa nada. Ben, aínda que se falou na presentación de cales son os motivos destas xornadas e deste ano internacional, eu quixera moi brevemente repasar algúns deles. Primeiro, estamos conmemorando que no ano 1869 Dmitri Mendeleev publica a súa primeira táboa, é dicir, estes 150 anos. Pero tamén estamos conmemorando que a Unión Internacional de Química Pura e Aplicada cumple 100 anos. Falará logo máis adiante Marcelo Maneiro tamén do que é esta IUPA, que a importancia que ten, e está realizando xornadas por todo o mundo, e a máis importante probablemente será que teña lugar en xullo en París, un congreso de moitos días. Tamén comentaba Manolo que neste ano internacional se pretende poñer de manifesto as achegas que fan a ciencia e, sobre todo, a química, o desenvolvemento sostible, o que foi o progreso da nosa sociedade e o que seguirá sendo, e xa o comentou el, pero quería facer fincapé tamén no mesmo e quizáis o punto máis importante que aquí nos reúne é da utilización didáctica da táboa periódica. Comentou no Manolo, pero eu quixera comentar algún aspecto máis. A táboa periódica é a ferramenta máis maravillosa que temos na química para construir ciencia. Polo tanto, temos moitísimas maneiras de utilizala nunha aula ou de utilizala para outro público xeral. Porque nós, a través da táboa periódica, podemos aprender de pintura, podemos aprender de xeografía, podemos aprender de música, podemos falar de feminismo coa táboa periódica, podemos falar de música como se verá logo. É dicir, a podemos utilizar mediante xogos, hai xente que existen xa moitos xogos que incluso se poden mercar para traballar coa táboa periódica. Entón, nestas xornadas e neste ano se fará moito fincapé nestes aspectos. E, por último, recoñecer os últimos 4 elementos dos que falará logo Marcelo. Ben, vayamos entón xa á táboa de Mendeleev. As prediccións de Mendeleev. Disculpade. Ben, pero para falar destas prediccións de Mendeleev, quero que nos vayamos ao ano 1860, comentábase antes aquí atrás, comentaba Manolo, de si Casares aquí en Galicia no ano 1860, ali produciuse
un congreso de química que tuvo lugar na localidade alemana de Karlsruhe e que foi tan importante que no futuro se falou de Congreso de Karlsruhe. Nese congreso participaron xa naquela época 127 participantes de 12 países e aquel congreso organízase porque a mediados do século XIX había moitísimas incertezas ao redor e moitísima confusión alrededor de moitos conceptos químicos fundamentais. Conceptos como definición de átomo, definición de molécula, definición de peso atómico, peso molecular, peso equivalente, representación de moléculas. E entón os organizadores o que pretendían era un pouco dar un pouco de luz en torno a estes aspectos e a ver se se podía chegar a algunhas conclusións. Aínda que naquel momento non se chegaron a conclusións definitivas, moi pouquiño tempo despois viñeron todos os froitos desta reunión. Algúns deses froitos foi, por exemplo, redefinir os pesos atómicos naquela época, hoxe falamos máis de masas atómicas, de elementos como hidróxeno, o carbono, o oxíxeno, etc. Ou, por exemplo, entender que as sustancias como nitróxeno, oxíxeno, cloro, hidróxeno eran sustancias diatómicas, eran moléculas formadas por dous átomos. Ben, xa comentaba antes Xavier da dificultade que houbo, decir, do que para entender o que son os átomos, non? Nesta época ainda non se entendía o que eran, non había ese coñecemento sobre os átomos. Ben, esta época, ese congreso, tamén foi moi importante para que científicos como era Mendeleev, que era ruso, moi xoven, tiña 26 anos cando asistiu a ese congreso, ou o alemán Lothar Meyer, que tiña uns pouquiños anos máis, puideran reunirse nese congreso e estar en contacto coa xente máis recoñecida e que máis sabía nesa época. Pois ben, Lothar Meyer diría posteriormente, anos despois, que para eles, aquelas persoas novas, eso supuxo para eles un revulsivo e unhas gañas de construir ciencia e serían 3 días que non esquecerían nunca. Ben, un ano despois deste congreso, no ano 1861, Mendeleev volve a San Petersburgo, ele estaba en Alemania, ele era ruso, volve a San Petersburgo e concienciase da importancia que ten ordenar os elementos químicos existentes que se coñecían ata aquel momento. E así empezou a traballar fortemente nese campo. E entón, unha noite, despois de traballar varios anos, unha noite no ano 1869, el relata despois que tivo un soño e nese soño viu unha táboa onde todos os elementos encaixaban no seu lugar e cando espertou, pois tomou nota. Aquí temos os seus apuntamentos onde aparecen en columnas diferentes elementos pois cos seus pesos atómicos e aquí coloca a data. Esta a súa primeira táboa publica nunha revista da Sociedade Química Rusa no ano 1869. Mendeleev non foi o primeiro en pensar en ordenar os elementos. Houve moitos intentos moito antes. E a vez que Mendeleev presentou a súa táboa, Lothar Meyer, o alemán, que vos poñía antes, por eso poñía, tamén fixo unha presentación da táboa. Pero Mendeleev logo seguiu traballando no campo e, ademais, as súas achegas foron realmente importantes. A táboa periódica de Mendeleev, podemos vela aquí, representada de outra maneira. Naquel momento, no ano 1869, coñecíanse só os 63 elementos, hoxe coñecemos 118, e o que fai é ordenalos en orden creciente de peso atómico naquel momento. Hoxe sabemos que iso non é certo, hoxe os ordenamos en orde creciente de número atómico, pero para falar de número atómico faltarían moitísimos anos aínda e tería que chegar logo posteriormente Moseley, que seguramente comentará Manolo Bermejo algo despois de él, para facer esa relación entre número atómico, ordenación, etc. Entón, o que el fixo é ordenalos en orden crecente de número atómico. Cando el fai esta ordenación, atopa que existe unha periodicidade, que existen unhas propiedades físicas que van cambiando de forma periódica. E entón este é o que lle permite a él postular que hai ocos nesa táboa, que nesa táboa faltan elementos químicos e facer as súas tan importantísimas prediccións. Entonces, temos a ordenación dos elementos en orde crecente de número atómico,
temos a periodicidade de propiedades, por eso falamos de táboa periódica ou lei periódica ou sistema periódico, e as prediccións. Ben, el tiña moita fe no que facía, pero evidentemente tiña moitísimos detractores e moitas críticas, porque parece increíble que co pouco coñecemento que había naquela época, visto dende hoxe en día, el tivera unha capacidade tan grande de facer todas as prediccións e as observacións que foi capaz de facer. Ben, algunhas das súas apostas, marco aquí simplemente comento algunha, é a postulación deses ocos, faltaban elementos, non? Como comentaba antes Xavier na charla anterior, pois faltaba ese elemento escandio que tiña ese número atómico impar, non? E el propuxo que había un oco e ele chamou o ecaboro, non? Pero tamén faltaba o ecaluminio, é dicir, un elemento que teria que estar debaixo do aluminio. Faltaba o ecasilicio, que teria que estar debaixo do silicio. Así ata 10 ocos, elementos que posteriormente irían aparecendo. Tamén se atopaba que cando el facía esta ordenación había elementos como berilio, indio e uranio que tiñan unhas masas atómicas que non se asustaban ao que el propoñía na súa táboa. Polo tanto, el dixo, a miña táboa ten sentido, está ben, entón hai que volver a recalcular esas masas porque deben estar mal. E tamén incitou a que outros científicos se puxeran a traballar a buscar todos eses elementos que aínda non existían, pero que el decía que debían existir porque había eses ocos na táboa. Elementos como galio, escandio, xermanio. El fixo unha serie de prediccións, el predecía pola posición do oco que tiña na táboa periódica, predecía que aí tiña que haber un elemento, pero tamén tiña a capacidade de predecir cal eran as súas propiedades, como peso atómico, densidade, etc. Isto ten moitísima relevancia, porque se nos miramos as prediccións que, por exemplo, fixo Mendeleev no ano 1871 para o elemento que chamou ecaluminio, que logo sería o galio, pois vemos que a densidade é prácticamente a mesma. Os datos que coñecemos hoxe en día é prácticamente o mesmo valor. Tivo esa capacidade de predicción en función da colocación na táboa periódica. Cando el fai estas propostas, claro, moitos pensan que está tolo, que o que fai son profecías. Pero 4 anos despois, no ano 1875, un francés, Lecoq, descubre un novo elemento. Este elemento que puxo galio, que el denominou galio. Vale. O descubrir este novo elemento xa se ocupaba un oco e estudar as súas propiedades, xa se ocupaba un oco que Mendeleev deixara na súa táboa periódica. E a partir deste foron aparecendo nos anos sucesivos novos elementos. Entón, o que entendían que eran profecías del de un tolo, pois viron que realmente eran prediccións moi acertadas que necesitaban corroboración experimental e empezou a ser recoñecido por todos os colegas. Era tal a fe que tiña el nas súas prediccións, era un home de fe, porque cando Lecoq descobre o elemento e o caracteriza, analiza e mira a súa densidade e lle daba un valor de 4,7, non de 5,9. Pero el propoñía 5,9. Entón Mendeleev di, non, o valor calculado experimentalmente debe estar mal, porque ten que estar en 5,9. Posteriormente, cando Lecoq consigue illar máis cantidade de mostra e a pode analizar e caracterizar, sí, dalle a razón a Mendeleev de que o valor é de 5,9. Pois ben, estas prediccións que fixo Mendeleev fai 150 anos, podemos utilizalas nos na aula, traballar con elas, coa información que temos hoxe en día, que é infinitamente maior, pero podemos traballar de forma similar. A colocación que ten un elemento no sistema periódico, tendo en conta que existe unha periodicidade de propiedades. Eso nos vai a permitir predecir propiedades físicas e propiedades químicas. Poñamos algún exemplo, porque podemos predecir propiedades de elementos que coñecemos e podemos predecir propiedades de elementos que non coñecemos, como facía Mendeleev, pero que sabemos que no futuro van poder aparecer. Ata o momento temos 118 elementos, pero vanse a preparar máis. Por exemplo, un elemento perfectamente coñecido, o calcio, non? O calcio. Nos hoxe en día sabemos que o calcio
ten un número atómico 20. Hoxe en día sabemos que os elementos están ordenados en función do seu número atómico. Número atómico 20, entón, co que coñecemos hoxe en día, podemos propoñer ese número atómico e escribir a configuración electrónica. Sabemos que o número atómico é un número de protóns que ten o elemento no núcleo, como comentaba antes Xavier, e, polo tanto, que como a materia é neutra, imos ter tamén 20 electróns que imos a colocar. Entón, escribimos esa configuración electrónica e nos dá algo deste tipo. Argon 4s2. Ben, con esa información, nós xa podemos ubicar ese elemento na táboa periódica. Vemos que ten 2 electróns na súa capa de valencia, polo tanto, estará en unha columna, dúas, que para nós chamamos en química, chamamos grupo, e que estará na fila 4, que para nós será o período cuarto. Aquí temos o calcio, pero vemos que calcio, polo tanto, será un metal que pertencerá a esta familia dos metais alcalinoterros e que é veciño de outros alcalinoterros como magnesio e estroncio, pero está entre outros metais como un alcalinoterro que é o potasio, e aquí temos o escándido que tamén se falaba antes nas predicións de Mendeleev. Entón, nós, pola súa colocación, coñecendo os datos dos elementos que están antes e despois, podemos predecir cal vai ser o punto de fusión deste elemento, cal vai ser o seu punto de ebulición, cal vai ser a súa densidade. Pero tamén podemos predecir as súas propiedades químicas. De propiedades químicas falará despois Manolo Bermejo con máis detalle. Se ten 2 electróns, poderá xogar con eles, poderá perder eses 2 electróns, e poderá dar lugar á química iónica, onde teñamos ese catión divalente. E, polo tanto, dará lugar a sales do tipo aluros, óxidos, sulfuros, sulfatos, nitratos, carbonatos, etc. É dicir, podemos xogar con este elemento perfectamente coñecido ou con calquera elemento descoñecido. Por poñer con eses datos, logo que poderíamos facer, nos propoñemos nalgún traballo que se pode facer como unha ficha para cada elemento, onde se vayan recollendo toda esa información. Ben, por poñer outro exemplo, e incorporar o Ganeson, que tamén comentaba Xavier, do que logo falará tamén Marcelo, é o último elemento que incorporamos que pecha o noso sistema periódico, un elemento sintético con número atómico 118. Pois ben, con este elemento, o noso profesor Manolo Bermejo e mestre, para moitos e moitas de nós, pois xa nas súas aulas fai moitísimos anos, pois o propoñía para xogar, para traballar na aula. Naquel momento non existía o Ganeson e estaba moi lonxe aínda de que se puidera preparar. E el xa propoñía que un elemento con Z igual a 118, o que el por patriotismo chamaba Galicium, ao final non se chama Galicium, chamase o Ganeson, pero, bueno, naquel momento, pois, o nome pois, nos gustaba, era caído, e con símbolo GL, porque non podía ser GA, porque xa era o galio, xa existía, entón, con símbolo GL, pois, predecir cales serían, que tipo de elementos sería e cales serían as súas propiedades, non? Ben, se volvemos a escribir a súa configuración electrónica, ímonos á táboa periódica e vemos que estaría no grupo 18. Polo tanto, formaría parte desta familia dos gases nobres. Estaría debaixo do radon e sería o elemento máis pesado desa familia. Como os átomos son moi grandes, teñen moita masa, esperamos que as forzas de interacción entre eses átomos sexan importantes e que entón o seu estado de agregación incluso poida ser sólido, en condicións ordinarias, pero con un punto de fusión baixo. A súa densidade a poderíamos deducir polos elementos que ten antes na táboa periódica e por arriba, e poderíamos incluso predecir un pouco da súa química. Sabemos que os gases nobres tenden a dar pouca química, pero esperamos que o Ganeson, pois, como ten máis masa, sexa máis reactivo. Que ocorre? Que por agora só hai preparados pouquiños átomos. Bueno, comentarános logo Marcelo, pero entón por agora pois teremos que esperar aínda tempo para ver se as nosas prediccións realmente son acertadas. Ben, para rematar xa, vos quero poñer un exemplo que foi publicado agora fai pouquiño tempo nunha revista no Journal of Chemical Education,
donde se falaba un pouco de como traballar tamén co alumnado, pois coa táboa periódica e con este tipo de prediccións como estamos comentando agora. Pois isto básase nunha película, Black Panther, e entonces falase de un país imaginario en África, donde viven a súa economía, basease fundamentalmente na produción e transformación de un metal imaginario, o que chaman vibranium, para nós sería vibranium, e entonces coas propiedades que di, coas propiedades extraordinarias que se di que ten ese elemento metálico imaginario, o que se pretende era saber que se ese metal existira, onde o colocaríamos na táboa periódica, e unha vez que fagamos eso, por que o colocaríamos aí, cal sería a súa configuración electrónica, cal sería o seu símbolo. Para este elemento hipotético vibranium, o seu símbolo podería ser V, non, porque xa o ten o vanadio. VI, o bismuto é BI, pois quizáis VB lle poderíamos poñer de símbolo. E logo, con toda esa información, traballar e analizar cales son esas propiedades físicas e químicas. Quero dicir, como vedes, isto é de unha universidade americana, de unhas investigadoras, hai xente que está traballando co seu alumnado na clase con prediccións deste tipo. Entón, a colocación no sistema periódico permítenos predecir todas estas propiedades e xogar con propiedades de elementos que ata agora ni siquiera coñecemos, pero que no futuro poderemos coñecer. Para rematar, simplemente, dicir que as cheras de Mendeleev foron extraordinarias, pero a Mendeleev non se lle dou o premio Nobel, non foi recoñecido co premio Nobel, moitos outros científicos da época sí, pero el non. E, aínda que ten moitísimos recoñecementos, porque o seu nome está nun cráter, en asteroides, é dicir, recoñecementos varios no planeta, pero non o premio Nobel, que lle correspondería no seu momento. El incorporouse á táboa periódica, aquí o temos como elemento 101, o elemento 101 da táboa periódica recibe o seu nome, Mendelevio, aínda que son destos elementos sintéticos que se comentaban antes, e foi no ano 1997 cando oficialmente a IUPAC aprobou este nome, é dicir, aínda moi recentemente. Pero o logo do ano internacional da táboa periódica, como sabedes, ten aquí o seu rostro e ten unha táboa periódica que é como un globo terráqueo e no centro está o seu elemento, 101 o Mendelevio, rodeado polo nitróxeno, carbono, oxígeno, hidróxeno, elementos vitais para a nosa vida. Con isto remato, porque imos mal de tempo, pois para...